O tema da estación de autobuses agora cando non la pechen, a ver que o que fan aí. Teñen pensado cambiarla e pola onda a estación do tren. Pero non sabemos cando. A ver que fan aí aquí. Que eso é o que estamos intentando nos facer, bueno, que fagan algo interesante, pois un tema de aulas, un tema de ludoteca ou unha cousiña así, pero se o deixan morto isto non sei como quedará aquí isto. Haría muchas cosas, yo que sé, para la gente mayor, porque mira, se van a sentar allí, porque te voy a decir, todo esto por aquí no hay donde sentarse, porque hace mucho calor, los bancos al sol, ¿dónde se sienta la gente mayor? Pues eso es lo que quería, para los niños, para la gente mayor, incluso para otras actividades, como por ejemplo, dar más cursos, que la gente los acepta. Si no es del barrio, que vengan de otros, pero que lo pongan. Y jardines, mucho jardín. Pois eu que sei, unha escuela, un polideportivo, que fagan algo. Claro, queda todo eso vacío, pero tamén non me parece moi ben, porque vai haber moita xente pobre que non ten para viajar ben. Pois la estación de autobuses, que non queremos que despois sea lo que puede ser, como pasa en la cárcel, la antigua, muchos sitios, que por lo menos que se preocupen de que nos dejen algo para que haya de otra forma, ¿no sabes? Que no quede abandonado. Pues mira, que hicieran un centro comercial, centro médico, cualquier cosa menos eso, que no nos quede vacío, ¿no sabes? Libre. Hombre, ¿eu se fixeran un albergue así, termal, algo que ten que ver con eso? E lle dan traballo a xente que este aquí, non a deixan aislada, porque o único que nos une co resto da sociedade é a estación. Home, eu creo que ti, para saber o que necesita un barrio, tens que coñecer o barrio. Tens que ir ao barrio, coñecer o barrio e escoitar a xente que vive ali, que é a que coñece o que lle falta e o que non, a que ve o día a día. Xa non é a nivel de solo da estación de autobuses que estamos moi preocupadas, porque realmente non sabemos, hai moitos planes, pero creo que non, nin eles saben realmente que vai pasar aí aquí, que nos van traer para aquí, ou que nos van quitar a línea de autobuses. Se nos quitan aquí autobús, sabes, a ver que facemos. Isto é, de feito, chamanlle como unha isla, non, que está moi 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 aislado. Dicen que van a hacer un montón de cosas e non sei yo si harán algo productivo, más bien. Y hombre, habría que hacer algo, pues, que atrajera gente para aquí, porque está esto, pues, muy abandonado. Ya veis los bajos, que están todos muy abandonados, solo tenemos 3 o 4 ocupados. Ahora, el tema de la estación, pues mira, para mí, sinceramente, penso que de non facer algo positivo ou algo constructivo, como un parque ou algo así, que deixen como está. Eu, para min, que se non se mover a estación de autobuses, creo que para os veciños é hasta mellor, porque se non iba a chegar aquí ninguna liña de autobuses, non iba a haber unha liña de taxis, estaríamos aquí ya, o sea, absolutamente. Entonces, se non construen algo decente, pois que deixen como está, sabes, ou un parque ou algo que se xa de utilidade pública, que traigan. Se nos traen un crematorio, esta zona morre definitivamente. Non poden poñer a ver unhas piscinas, por exemplo, que hai moita xente aquí, moitos nenos e moito eso. Hai as termas, que poden subir a agua das termas, climatizada, e moitas cousas, o sea, eso que non pode quedar abandonado. Home, se a estación van a quitar de aquí, que lle den utilidade para algo público. O sea, se queres traer para aquí os autobuses ou unha galería, un centro comercial, o que sea, algo que de traballo e que sea bonito, e que a xente veña. E sobre todo o que é as infraestructuras, xa que tenemos unhas termas maravillosas, que é unha vergonza como están, porque é unha vergonza. Entendes? E isto era mellor, era un bo punto de referencia, hasta, mira, non sei, un albergue, por dicirche algo, non sei, o que poden poñer aí, pero algo que sea para o pueblo, para a zona, obviamente, e que tamén traiga xente, porque xa que estamos faltas de xente, de turismo, pois, oye, organízate, fillo, que se collen os chinos ou alguén do estranxeiro as termas, eu che garantizo que iban para diante. Esa que bones, temos eso maravilloso, gratuito, de todo, pues, oye, arregla o arranxo, eu que sei, pero que o que fagan aquí, que fagan pa xente, pa que, non sei se dicir, que hai falta locales de asociacións, pues locales, que fai falta traballo, monta algo.